Ai, como estaba isto antes, Dios mío, que era unha casa, era planta baixa. Porque este camiño que hai aquí, agora a xente pensa moito que é un camiño que estuvo, existe toda a vida, e que era un camiño de cabalo. Estas casas, esta que se mira con ese portal negro, e todas que exigen, tiñan un patio moi bonito por diante, que iba para baixo. Esta casa tiña un patio, e iba abaixo, tiñan burra. Había uns lugares todos, que esas casas que están logo a seguir feitas, algunha pertenecía a unhas leiras que había, que eran da mesma familia desta de diante, eran primos e tal, e había aí uns terrenos, e logo venderonos, e claro, todo o mundo, quen pudo comprou o terreno e fixo casas. Pero esta casa era unha casa moi bonita, moi bonita. Tiña uns lugares, ten uns lugares para baixo, sempre tuve esa palmera. Eu sempre recordo esa palmera, que eu traballei moito nesa casa. Era unha casa, tiña moitas habitacións, era bella, pero tiña moitas habitacións, había que fragala con carqueixa. Sempre me acordo cunha carqueixa, tiña unha galería para diante. Dios mío, eu fregaba ya toda nunha tarde, que remedio me quedaba. E logo dábame de merendar fijos con pan, fijos. Elí un pouquiño de tempo sentada na galería, e tiña unha burra, e logo tiña uns cabanóns, e os tercos que sacaban da burra, pois botábanse nos lugares. Eu recordo con unha muller que midía 1 metro e pouco máis, eu que era tan grandullona, de rapariga, tíame que agachar ela, axudarme os cestos dos tercos para botar pa leira. Ai, que tempos aqueles, Dios mío, que tempos. Chamaban ya tías peneiras. Tiña unha burra que eu moito me gustaba subir a ela. Ela levábame do ramal e eu iba montada na burra. Como ela era maior e non montaba, máis era pequena, tiña uns seróns de rafia feitos a burra, e máis uns ganchos, seróns e máis ganchos tiña. Eu naquela burriña andaba máis ben que nin mellor que agora no coche.